O pasado 30 de xuño pechou o prazo de inscripción das matrículas das escolas de infantil. Chegada a data, dende o anexo da Lomba tiñan matriculados a 12 nenos e nenas de 3 anos, máis da metade dos 20 cos que podería contar a aula. Unha cifra baixa, pero que dende o centro non agardaban que tivese as consecuencias que finalmente tivo. A Consellería de Educación eliminará a aula o vindeiro curso. Contra esta decisión, a AMPA e o profesorado se manifestaron este xoves ás portas do centro. Temos máis da mitade da ratio, se a ratio de 20 somos 12 matriculados, e nos coles de arredor hai moitos que teñen nenos con 9, con 10, con 11, con 12 como nós, entón vemos que é unha medida totalmente injusta. Dende a AMPA denuncian que as alternativas que propón a Consellería causarían importantes inconvenientes para as familias, como por exemplo que a escola máis próxima está a 2 kilómetros. Se por proximidade as familias necesitan un colexio, terían ou un cole público, pero que non ten o servicio de comedor ni de en plan madruga, que o anexo si o ten, ou un cole concertado, que non temos nada en contra dos coles concertados, pero nos, pues reivindicamos unha ensinanza pública. A AMPA tamén denuncia que a Xunta alegou que esta decisión foi tomada por motivos de optimización de recursos. Ante esta xustificación, as nais reclaman que os seus fillos non son un recurso e que o que queren é unha educación de calidade. A contestación que lle deron foi que había que optimizar recursos. Os nenos non son un recurso. Na educación hai que invertir, non hai que reducir. É dicir, se temos aulas con nenos, pues eso, 12 nenos, 10, pues poderase ofrecer unha mellor calidad na nosa ensinanza, porque teremos máis medios, máis tempo para estar con eles. O profesorado xa mandou un escrito á Consellería mostrando a súa desconformidade. Ademais, dende a AMPA recolleron sinaturas de persoas contrarias a esta decisión. Se a Consellería non toma medidas, AMPA e profesorado aseguran que continuarán movilizándose.